transmitir vosos compañeros Enrique Pérez e da Pía, que dende o luns das 6 da mañá siguen aí nesa folga de fome indefinida, o agradecemento a esta solidaridade e sobre todo algo que sí que queren decirvos, non? Que se sinten orgullosos neste caso, tendo en conta, non? A difícil decisión que están afrontando de que son compartidos, neste caso que se comparte na sociedade, nos jubilados, nos que estamos aí dentro, incluso fora destas portas, que esta Dirección de Recursos Humanos é insusta con dos traballadores. E, polo tanto, que está afrontando esta situación con esas forzas que lhe quise e transmite hacia dentro. Bueno, hai que recoñecer que xa levan o comezan o terceiro día, non? Desa folga de fame. Bueno, se empezan xa a notar as primeiras sensacións no corpo, non? Esas primeiras debilidades que xa se empezan a sopesar. Pero bueno, hai algo que lle se está, non? Inyectando pouco a pouco ese alimento que non poden comer, non? Como é os, bueno, os produtos alimenticios que non comen, non? Que é esa solidaridade, eses casos, eses apoios, eses burofaxes, eses chamadas, correos, notas de prensa, comunicados, etc. Non? Non só dos centros de traballo, do que do entorno de Vigo, a nivel de Galiza, a nivel de Estado, de Asturias, bueno, xa digo, de todos os sitios, non? Entonces, bueno, esa inyección de solidaridade, de moral, non? Pois, bueno, é que está tamén, pues, dando ese apoio, non? E sobre todo, bueno, o fundamental, non? Esa injustiza, non? Que se está cometendo con estes dos compañeros.